Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María Pernas Díaz, concelleira do Rural de Cedeira. Moi bos días, María. Bos días a todos. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Gracias a vos por estar aquí, porque isto é moi importante para o noso povo, co cal o menos que podemos facer é axudar e colaborar en todo o que se poida. O prazer é noso, María. Bueno, contanos, gustaríanos saber a túa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato aquí en Cedeira. Mira, isto é importante para os nenos, porque os nenos teñen sempre unha disciplina, os deportistas teñen unha disciplina que despois levan a súa vida e é moi importante para eles. Este pobo, gracias a todos o que temos, pues, é un pobo de deportistas e estamos moi orgullosos delo. Conseguir ter este campeonato aquí é un logro que tuvo o noso clube, un clube que leva casi 20 anos aquí, que ten máis ou menos 40 nenas e nenos, e que hoxe está participando en este campeonato 18, estamos moi orgullosos deles. Para nós é un orgullo poder colaborar en todo o que poidamos. Pois sí, ademais, o karate galego foi aquí acollido en Cedeira de maneira triunfal. Xa que, bueno, como todos sabemos, batimos un récord de inscripcións con nada máis e nada menos que 626 participantes. Sí, repito, un orgullo para o pobo, un orgullo para o clube e un orgullo, desde logo, para o concello. Sen dúbida, orgullo para a federación tamén, xa que, bueno, o obxectivo das nosas ligas, esta é a terceira xornada da Liga Galega de Karate Infantil, é a participación, ¿no? Dar a coñecer as novas promesas do karate que se inician neste mundo tan bonito e tan enriquecedor da competición no karate, e, bueno, o obxectivo estáse cumplindo con creces. Mira, os nosos nenos están seguramente hoxe vivindo un dos mellores días da súa vida, porque a pesar de que eles van por toda Galicia participando en todos os campeonatos, nos campeonatos galegos, telo na túa propia casa, onde ti entrenas todos os días, para eles é un aliciente. Eu creo que isto é moi bon para levantarles o ánimo e que sigan loitando por lo que les gusta. Por suposto, totalmente de acordo. Bueno, María, ademais, como xa sabemos, ti estiveche moi relacionada co deporte durante toda a túa vida. Dende a túa perspectiva, dentro deste mundo do deporte, que opinas sobre o karate como disciplina e os valores que este inculca? Mira, para min o karate é unha disciplina moi boa. De feito, os nenos aprenden a ser moi respetuosos, pero moitísimo. Non somos conscientes hasta onde. Nos aquí vemos unha loita, entre comillas, entre eles, pero realmente os seus valores sempre son o respeto cos demais. Para min é importantísimo. Non sei que máis decirche, orgullosísimos deles. Por suposto, ao final, bueno, o deporte tamén forma o estilo de vida dos nosos nenos, non? Forxa unha parte moi importante da súa personalidade que estará elevada a todos os ámbitos da súa vida. Sí, eu sei non propiamente, porque teño unha filla que se dedica ao deporte de alto rendimento, e leva moitos anos nel, e en realidade o cambio na súa vida foi moi notable. Eles teñen unha disciplina que ao final, sin darse conta, o levan a todos os ámbitos da vida, incluso os estudios, co cual para eles é moi beneficioso. E aquí en Cedeira pois hai moitísimo deportista que, polo xeral, todos son bons no resto da súa vida, no resto das facetas da súa vida, tanto nos estudos como en todo o que se propoñen. Por suposto, ao final o deporte é un estilo de vida, María. Bueno, este tipo de eventos deportivos moitas veces son simplemente vistos dende o ámbito simplemente deportivo, ¿no? De dar a coñecer o deporte. Pero, baixo a túa opinión, crees que tamén é favorable para o concello en outros ámbitos, como pode ser o turismo? Sí, mira, os nenos además son as persoas que mellor fan publicidade de todo o pobo. Eles unha vez que ven á playa, lles gusta, tal, ao final aquí acaban volvendo moitos pais cos nenos, e xa non é só o día de hoxe, que temos a 625 participantes, cos seus correspondentes pais, nais, a madriña, os avós, que hoxe van a facer un gasto na vila, porque se non é un café, unha comida, sino tal. E iso é moi bon para a hostelería, sino tamén a publicidade que eles dan despois. Se ven o pobo e lles gusta, eles van a volver aquí en algún momento. Entonces, para o pobo é moi importante ter este tipo de eventos.
Por suposto, e bueno, ademais Cedeira ofrécenos diversos recursos, non, que nos invitan a volver. Por exemplo, ten a única praia do mundo con area negra que non é de orixe volcánica. Ademais desta espectacular praia, que máis nos poderías dicir que é indispensable coñecer aquí en Cedeira? Mira, aquí temos os cantiles máis altos de Europa, a nada, a 4 kilómetros. Temos a playa, o Pobo, a playa da Madalena, que é a playa máis tranquila para os nenos, que é moi boa. Despois temos o castelo, temos un castro que se conseguiu agora leválo a cabo, temos unha excavación que é moi digna de ver e bueno, xa non che falo das rutas, senderismo, deportes de risco, tirolinas. En realidad o Pobo está preparado para o turismo. É moi bonito, temos unha zona moi boa climatolóxicamente e un paisaxe increíble, co cual non che poido decir máis do que é Cedeira. Totalmente de acordo. Bueno, ademais, no día de hoxe a climatoloxía acompaña, non? Para que podamos disfrutar de todos estes recursos. Se en algunha cousa estamos de acordo tras ver Cedeira, é que estas terras teñen un encanto especial, é segurísimo que todos estaremos encantados de volver aquí noutra ocasión. Pois alégrome moito. Quedades invitados a vir aquí cando queirades e disfrutar de Cedeira. Bueno, María, por dende a nosa federación, gustaríamos agradecerche unha vez máis a túa presenza aquí hoxe con nós. Esperamos terte de novo no próximo ano. Moitas gracias. Eu darlle gracias á Federación, dar as gracias á directiva do noso clube, que loitou por isto e o consegueu, que é moi importante, xa che digo, tanto para os nenos como para o pobo. Moitísimas grazas por a túa entrevista, María. Ata a próxima. Ata logo.